Pero entón, deáchelo marchar, así sin máis. Parecía o chaval. Que sea dos peores. Bueno, carallo, bueno. Ságame foder a min a descarga e mato, mato. Pero, ti que prefires? Telo traballando para min ou cun brazo roto? Ao que imos? Quen sabe? Eu! Bueno, xa sabemos que este ano son as eleccións ao Concello, na que se van a elegir as autoridades. E temos todos claro quen queremos que gañe, non si? Lo de siempre. O tema é si sabemos canto queremos que gañe. A campaña precisa financiación, ou vino bich. E que tal unha merda, Se xa temos os rexedores do noso lado. Non todos, home, que tamén nos hai honrados. Igual, non nos fan falta ningunhas autoridades desas. Necesitamos as autoridades, Ezequieliano. Iso dilo porque o Faba e os seus amiguiños son os teus chupatintas e regalan chichapiñas de ouro, verdade? Home, si queredes correr o boi, hai que darlles de comer. Entón, de canto estamos falando? 2 millóns de maravedís. Por cabeza. 2 millóns de maravedís. 2 millóns. Arre carallo. Sellanos máis barato convertirnos a cristiáns. E presentarnos ás eleccións. Fiscalito, ti que eres o puto amo de Xugueiros, ganabas seguro, Pois o dito, 2 millóns. O que teño que facer para poder correr hoy? O que teño que facer para poder correr hoy? Para poder correr hoy? Para poder correr hoy? O que teño que facer para poder correr hoy? O sei o que ramo de farei o ramo estar. O sei o que ramo de farei o ramo estar. E farei o ramo estar. E farei o ramo estar. O que teño que facer para poder correr o boi? Para poder correr o boi? Para poder correr o boi?